Unha lembranza para esa persoa cuxa arte levades enriba do peito, e a mellor alguén non o sabe. Roberto Mouzo, o gran pintor de Vimianzo. Saúde e océano, saúde e terra, saúde e vida. Vou dicir, medren os penedos de pasarela, vou dicir, medren, levantamos os brazos dunha forma salvaxe. Saúde e océano, saúde e terra, saúde e vida. Medren os penedos de pasarela! Con máis forza, medren os penedos de pasarela! Que nos escoiten os empresarios das eólicas, que nos escoiten en Noruega. ¡Vivan, medren os penedos de pasarela! Os voy a corna. Aquí te otra vez. ¡Medren os penedos de pasarela! Temos grandes mestres, San Fernández Carrera, Vidal Romaní, e moitas persoas. Esta presenza poderosa, xeolóxica, emocional, referencial, que armou a poesía do grande bardo de Bergantiños, que vai encher de soños as fillas das fillas dos nosos fillos. Emoción compartida, cargada de dignidade polo poder das persoas, pero eles comen tudo, eles comen tudo, esas palmas, eles comen tudo e non deixan nada, eles comen tudo, eles comen tudo, eles comen tudo e non deixan nada. Non é enerxía verde, non é enerxía verde, con iso estamos todas de acordo. Isto é capitalismo salvaxe, de un xeito obsceno. Porque ademais, capitalismo salvaxe, plantar eólicos onde for, onde poda conseguir máis diñeiro, con menor investimento, e ainda encima, con subvención. Eso non pode ser. Son os mesmos que esfolaron as encrobas, as pontes, os que quixeron desfacer a praia de Razo, os mesmos que agora queren chantar estes espetos nos penedos. E nós non estamos de acordo. Diante do capitalismo salvaxe, o poder das persoas, o poder da palabra, o poder da poesía. Un día para sermos felices, un día para compartir, e como dixo Luisa Villalta, o outro lado da poesía, a música. O outro lado da música, a poesía. Sexamos felices, enchamos de luz os penedos de pasarela coa palabra grande, coa música grande. Aplauso poderoso de César Morán. Pondal cantou: penedos de pasarela, cando vos vexo, penedos, suspiro de amor por ela. Vou cantar unha canción que fixen xa hai anos sobre un poema de Pondal, que non é este: que o teu peito é menos branca. O teu peito é menos branca, unena a neve que coroa a lo do mes de xaneiro, os suces do río Marzoa, uces da terra de xallas, uces deixade a pasar, ela é filla de Santiago, non está aceita a vos tratar. Larará. Ay, ra, ra, ra. Ay, ra, ra, ra.
teu peito é menos branca. Ou nena neve que coroa aló no mes de xaneiro as xuces do río Marzoa. Puces da terra de xalias, puces deixade a pasar. Ela é filha de Santiago, non está feita a vos tratar. Puces da Ponte Arantó, non toque nos seus vestidos, que ves para vos non son. Voces da Ponte Arantó, non toque nos seus vestidos, que ves para vos non son. Muchas gracias, muchas gracias. Penedos de Traba, que me esquecín, e Pasarela. A dignidade da natureza principia pola dignidade das persoas. Dixo, ou mellor dito, a dignidade das persoas principia pola dignidade da natureza. Diso sabemos moito neste país, queren que esquezamos, pero somos o país que dixo nunca máis. Ese aplauso, nunca máis. Nunca máis! Nunca máis! E somos o país que hai 15 anos, 2006, dixo non a que se fixese desta contorna dos Penedos de Traba e Pasarela unha canteira. E agora volvemos co poder da palabra e das persoas reivindicar a maravilla. Dende do capitalismo salvaxe, a dignidade das persoas representada pola palabra grande, van ir acudindo cada quen pola súa quenda, de Rosalía Fernández Rial, de Arancha Nogueira, de Estevo Creus e de Diego Cousillas. E permitidme tamén uns pequenos versos. Queremos cantar eólicos, Penedos de Traba e Pasarela, pero aquí xa non queda sitio. Vos sostedes as estrelas. ¡Medre vos Penedos! O pulso das túas rochas quebra ritmos cotiáns. Ningún compás se repite, nada é superfluo. Baixo cume, nas fauces que acollen corazóns perdidos, como aos nosos, mendigos de pedra entre moas famentas, os nosos medran porque aquí poden ser personaxes. Poesía. Aquí podemos ser poesía e palpitar contra o eco versos agrestes para sobrevivir, vivir, ir, ata extinguirnos, irnos. Muchas gracias. Moitas grazas, é para min un prazer estar hoxe aquí coa palabra amiga das compañeiras que antes citou o tamén compañeiro e amigo Xurxo Souto, con César Morán e a súa música e con todas e todos vós, por suposto. Eu penso que se neste mundo queremos non extinguirnos como especie, só hai dous camiños. Un é o da ecoloxía, o de coidar o planeta, e o outro é o feminismo. E sen esas dúas sendas, penso que non temos futuro.
Moitas gracias. Sí, sí. Se os outros versos ian na liña da ecoloxía, do ecoloxismo, estes outros, para rematar, van na liña do feminismo. E din, detrás do espello, todas éramos a mesma muller. Nua, interrogativa, reclamándolle respostas á realidade. Ninguén vai chamar por nós, ninguén. Silencio, porque sodes a mesma muller sen rostro, sen nome. E se nos creamos, que cada unha se debuxe da forma que queira. E foi así, como demos a luz os nosos lenzos, soñando pincel, imaginando cores, a grande escala. Foi así, como comezamos a parirnos, ata nacer, entre os marcos ceibes da fantasía feminina. Así, hoxe, vexo nos seus ollos que o teu retrato son eu. Son consciente desta diferenza, da maneira fuxitiva na que son un animal a dúas patas, un animal que contén a fame, unha mansedume, unha poldra mansa. Son consciente. Eu chapoteo, eu coñezo a deriva, pero sempre oculta a inmensidade dun océano, a diferenza. Son consciente, eu non teño branquias. Como se move unha anguía por dentro? Son consciente, animal a dúas patas, pecha a boca cando comes, tocare algo privado, a diferenza. Son consciente, eu non lamberei a placenta do meu fillo, nin salirei a rúa verde. Son o calcar dunha saia, a diferenza. Eu tamén teño moita fame, pero non sei despezar un estómago, como tampouco acumulo no inverno. Un animal a dúas patas, unha inconsistencia do presente. Ás veces vou descalza pola casa, cravo todos os anacos de cristal das copas rotas de outro animal a dúas patas. A diferenza, un hematoma crítico e certeiro, a mansedume dunha poldra, o pudor, a fedorenta humanidade. Son consciente desta diferenza, se cadra son tamén outra estranxeira na miña patria. Moitas grazas, obrigada. Quería darvos as grazas primeiro a Fernando por convidarme a estar aquí a coñecer este maravilloso lugar. Estou moi feliz de estar aquí con todas as compañeiras, e cando digo compañeiras non só me refiro ás miñas compañeiras artistas, que tamén, por suposto, senón a todas as veciñas e veciños, galegas e galegos que estades aquí reivindicando a dignidade do noso territorio, que tamén é a nosa. Teño reflexionado moito últimamente ao respecto de como nos relacionamos coas cousas que están ao noso redor, como xa falaba este poema. Como nos relacionamos coas cousas que estiveron antes que nós e que van estar tamén despois, ás que ás veces non lle prestamos demasiada atención. Por iso vos vou ler un par de poemiñas máis. Moitas grazas pola escoita. Hashtag planetario. O descubrimento de planetas fora da galaxia é unha nova repetida e partillada en Facebook, Twitter, Snapchat, nuns 50 idiomas, nuns 200 países, mesmo aqueles onde case ninguén ten Facebook, Twitter, Snapchat, nin algún tipo de antibiótico. É un cento de millonarios cobre a lista dunha viaxe espacial futura, cósmica. Apartamentos en Marte con oxígeno privado e nave espacial privada é algo moi, moi pouco parecido ás estrelas. Mentres tanto, na chuvia das Perseidas, soñamos con Big Bangs e champaña e lotería. Non sabemos nada do que hai no mundo. Hashtag fogar. O tom-tom, alporizado como un neno cheo de fame, avisa de chegarmos ao destino. Así, na preguiza eterna das maletas, descargamos a forza no ruar de antes, nos camiños descalzos das aboas e nas casas descansadas dos veciños vellos. Un hipermercado e unha tenda chinesa respiran no bruído do que antes fora estanco
e antes tenda e antes silva. Eu xa non son deste lugar. E por último, deixame permitir, precisamente porque Xurxo Souto xa falou disto, que lea un último poema o respeito de algo que pode parecer que non ten que ver con isto, pero ten todo que ver. Naquel ano que todas lembramos, penso que todas as galegas lembramos, no que a nosa costa se tinguiu de negro, foi a primeira vez que eu me decatei, eu, nena de interior, de que estaban acontecendo cousas na nosa natureza que nos interpelaban. Curiosamente, nese momento tamén foi cando comecei a falar galego e cando comecei a comprometerme con o noso país, porque resulta que as persoas que estaban defendendo esa nosa costa, mesmo no interior, ali onde nos quedaba moi, moi lonxe, eran persoas que tamén tiñan moito respeto pola lingua e moito respeto pola nosa terra. Polo tanto, me parece que, como dixo Rosalía, moitas veces todas as dignidades están moi, moi perto. E quero falarvos... Gracias. De cando eu descubrín isto, tiña 13 aniños. Eu nunca vin unha serea. Eu nunca vin unha serea. Mar é para min, serea é brao, é o gran sol, é faenar, é geada, é atlántico, é a voz afónica das redeiras, as súas cancións tamén afónicas, as súas mans curtidas cando as abren cara a min, nena de lonxe, nena que nunca viu unha serea. Cando chegou o barco, nunca vira unha serea, non dixera chapapote, tiña medo dos veciños, pero o mar foi desfeita. A palabra chapapote bruída entre o padal, incómoda, imposível de roer, e serea e chapapote, chapapote nas linguas como algo que penetra con urxencia, intravenosos en residuos, un discurso cheo de auga, rápido, cheo de auga, pero con moitísimo medo negro. Cando chegou o barco, eu aprendín chapapote. Acordamos todas no silencio que sempre trae a enfermidade. O silencio de xusto antes de berrar, de xusto antes da ambulancia. Chapapote. Acordamos como acorda unha serea, coa cola muda e negra e estéril. Chegou o barco. Aprendeu chapapote e morreu serea. Non deixemos que morramos penedos. Moitas gracias. Pero tamén alaba casi a conectar noutro planeta o sol no alto. Unha pelota de goma, o meu corpo debuxado con quilómetros de xiz. Detrás, os penedos, a pista onde morren os avións, unha caixa para encher de plumas. Pero eles queren volver a dicilo todo. Queren volver a nomealo todo, a transformalo todo. E eu simplemente penso nese algo aínda non contaminado que poder agarrarme para non dicir un ollo dentro da boca dun cabalo, quizáis un nome inconcluso. Un tic que non se dará nunca, esa ausencia dolorosa dentro do pulmón, latexando, dicir algo que fale tan intensamente de ti, de min, que permita a memoria de todas as especies e os penedos e o silencio. Un pouco de silencio, por favor, do aparecer, nada se sabe. E agora queda só esta desolación de corpos contra os muiños. A vexetación do silencio abrindose paso entre os paxaros. Non está, non está.
adore que miras no está. Hola, gracias por convidarme en este último momento, puídome sumar. O que lle facemos a natureza. Gracias de novo. O que lle facemos a natureza. É o que ela nos devolve. Urbanismo sum. A presa. Mirábanos de fronte sem pestanexar. Víase nos seus ollos a angustia, o terror. Tamén o cansanzo e a piedade. Sabía que se baixaba as pálpebras. Toda a auga acumulada nas súas enormes pestanas nos inundaría. Ás veces as construccións tamén son invisibles e non menos perigosas. Urbanismos 2, o edificio. Un home asómase cada tarde á fiestra para contemplar a posta de sol. Pero só a pode ver a través dun gran edificio de cristal. Un edificio de oficinas totalmente transparente. Cando cae a tarde xa está baleiro. A xornada de traballo remata e os mobles son retirados polos homes da limpeza ao piso subterráneo. Nin sequera o vento atopa nel gran resistencia. Só a auga, se é observador, adquire cando chove unha maior lentitude ali onde se supón que está. Pero a presenza do edificio apenas deforma o crepúsculo. Cada vez hai máis persoas que acoden a aquel lugar para recrearse na súa contemplación. Admiramos máis o edificio que non se ve que as cores do sol por. E por último, un texto máis amable, que é o que nos devolve ás veces a natureza, ás veces facéndolle construccións imposibles e transformas dunha forma un pouco máxica. Praia dos Cristais, por exemplo, de Laxe, sería un exemplo. E abondan por aí marquesiñas que se convierte nunha marquesiña de Castelao, unha chambra de silvas polos hombros. Eu vou falar dun campo de fútbol abandonado. Un campo de fútbol abandonado. A lúa foi despexada dun xute pola liña de banda e fiunchos e hibiscos arrímanse ás barandas para ver o partido. Non hai tanta expectación nos piñeiros desde Pondala. As silvas comproban as dimensións dunha das porterías, mascando amoras. Acazapados no interior da meta rival, dactilos con grandes ollos de boi móvense cun lento bambeo estudando o terreo de xogo. No vestiario visitante, a chuvia deixou unha ducha mal fechada. Os banquiños, abaixados, agardan cun gol na boca o golpe na cabeza con que han de celebrar. O Merlo, co seu equipamento regulamentario, traxe negro e chifre amarelo, cruza o campo asubiando o inicio. Comeza o encontro entre paporroibos e pardais. Esta experiencia fermosísima, palabra de Diego, de Estevo, de Rosalía, de Arancha, ao son do vento. Ese vento que queren exprimir en un xito, convértese en música. Vente, ventiño do mare, ventiño, vente, ventiño mareiro. E aquela que está dedicada a xente de Fisterra. Debaixo do noso cabo hai un home pequeniño. Cántate comigo. Debaixo do noso cabo hai un home pequeniño que lle chaman Vendaval, Vendaval, Vendavaliño. Que lle chaman Vendaval, Vendaval, Vendavaliño. É moi fermoso, dixo moi ben Arancha. Non sabemos nada do que hai no mundo.
Outra sensación para moitas persoas está a ser o primeiro de descuberta. De descuberta da maravilla. Trátase de ser cosmopolitas, cidadáns do mundo, compartir cousas fermosas. O único xeito de ser realmente cosmopolita, cidadán do mundo, é comezar por coñecer esa parte do mundo que temos aquí, diante do fuciño. A gran receita contra ese capitalismo salvaxe que todo leva. A xornada vai ser moi intensa, e como sei que tedes fame, a vosa presenza é luz, e como sei que tedes fame de saber, de saber de que estará ilustrándonos, iluminándonos o profesor Vidal Romaní, Xan Fernández, mesmo que se queredes coñecer ben os nomes dos Penedos, Lema Suárez, fixo esa guía maravillosa, podes mercar en Vimianzo, no bazar Mouzo. En fin, estamos vivindo un acto priscilianista. ¡Uau! Que diría o Toro sí, non podes mandar... Claro, prisciliano, que rezaba cos pés espidos para comunicarse coa terra. Esa secuencia tan bonita, esa secuencia de palabras casi iguais, pero tan distintas. Humus, homo, cosmos. Humus, a terra, homo, o ser humano, o cosmos. E como unión entre a terra e o cosmos, a unión non poden ser eses espetos que vemos ali longe. Non, a unión entre humus e o cosmos é a palabra. A palabra grande, ese batallón literario da Costa da Morte, xa petiscamos con Estevo. A palabra grande de Miro Villar, de Modesto Fraga, de Miguel Ángel Fernambello, de Miguel Mato e... Como non vai estar Xulio Valcárcel, deixou unhas palabras que vai ler o coordinador poético de todo este evento, Fernando Díaz Castro Verde. ¡Medren os Penedos de Pasarela! ¡El drama! Iresme permitir que non traia hoxe a miña voz para estes Penedos de Trama Pasarela, senón que traia a voz dun muxián ilustre, o académico e poeta Gonzalo López Avente, que eu teño estudado en profundidade e que é o poeta galego, sin ninguna dúbida, que máis utiliza a palabra Penedos na súa poesía. Cerca de 70 rexistros nos seus poemas, en diferentes poemas, non? Entón, el fala, en realidade non fala en exclusiva destes Penedos, os Penedos de Traba e Pasarela, senón que fala dos Penedos da Costa, non? Da Costa Brava, porque outra das cousas das que aborrecía Gonzalo López Avente era do topónimo, que hoxe é unha marca simbólica para nós, que é o de Costa da Morte, pero que él consideraba unha creación do xornalismo e do xornalismo, ademais, de fora, non? Con un evidente afán sensacionalista, non? Él sempre defendeu en vida e na súa escrita, en todos os seus textos, o topónimo Costa Brava. O que pasa que, como ben sabedes, ese topónimo pois ten outro correlato na Costa Brava e con máis suceso que a nosa, non? Entón, vou primeiro ler un texto que se intitula así, un soneto na Costa Brava, que xa retumban eses penedos da montaña dos que el gostaba moito, non? Entran nos mares os agudos dentes desta costa soberba. Xa Proteo remexe aló no fondo do seu seo xordos furores, e da terra arrentes amontoa brancuras relucentes. Espállanse no azul ancho e sereo as brétemas que ruben astroceo, e reina entón a escuridad somentes, racha o silencio o berro da sirena. Tristeiro, cala voz dunha alma en pena, retomban os penedos da montaña, e entre eles, fortemente agrilloado, queda un pobre vapor aprixoado como unha mosca nunha tearaña. E o segundo, un chisco, un bocado máis longo, titúlase Os Penedos Vermellos,
que a min sempre me acorda unha paisaxe que coñecín da man do presidente do Seminario de Estudos Comarcais da Costa da Morte, o querido Lema, que nos levou a coñecer a costa do Granito Vermello na Bretaña, onde pudemos ver que o patrimonio ali ten outra lectura que eu quixera para o meu país. Os Penedos Vermellos. Boa alma miña, boa, deixa a carne dorida que latexe nas lamas dos vieiros da vida. Aproveítate agora desta gran soidade da paraxe deserta e fuxe. Sen piedade o peteiro da abandona das raspiñeiras maguas o corazón e os ollos aos aguillóns das vaguas. E ergue o vó, alma, sobe confiada e tranquila a estrela da esperanza que misteriosa brila. Sobre as brancas areas desfanse manseliñas as escumas de prata das ondas cristaíñas. O mar, como unha doncela enamorada, salaia docemente tumbado no regazo da praia, e o marmurio solemne dos seus dondos cantares ceibo corre nos ecos a brilar polos ares. As flores amarelas nas toxeiras do monte avalan, o sol xoga no lonxano horizonte coa súa cabeleira de douradas raiolas que se espallan brincando por enriba das olas. Un luceiro no ceo, curioso palpebrexa, e a paraxe deserta na soidade latexa. Boa, alma miña, boa, deixa a carne dorida desta triste paraxe que se move e que ten vida e amostra, alumiados cos lívidos destellos do sol que se retira, uns penedos vermellos que son callóns de sangue nunha aberta ferida. Compañeiras e compañeiros, ningún paso atrás, ningún paso atrás, ningún paso atrás. Non é a primeira vez que intentan expropiar o noso patrimonio natural. Temos memoria. Somos habitantes dunha terra brava, dunha terra, a terra pondaliana. Non olvidamos, hai 15 anos, xa se falou antes, xa intentaron. O prestix acabou de escarallar as nosas rías, e aínda hoxe padecemos eso. En Fisterra faianos querían facer un cementerio nuclear, e agora enchen os nosos montes de toda esta basura, que non ten outro nome. Aquí estaremos. Hoxe estamos, estaremos mañán e canto faja falta. Nunca nos rendiremos. Somos un país resistente. E estas pedras milenarias non están orfas, nin están mudas. Son parte da nosa vida, da nosa historia. Vou recitar un poema que fixen precisamente para este acto de hoxe. Un soneto que quixen, ademais, que quedase para sempre, para que non olvidemos nunca este tesouro que nos rodea. O poema di así: polos penedos sois en pasarela, a voz dos feros gorgos agrallaren, reinxen as pedras cansas de berraren, a infamia que nos mata e nos desvela. Infamia, negra sombra que revela rostros de avaros seres a espoliaren, montes esgrevios, mámoas profanaren, a terra rexurdir das cinzas dela. Mais compre erguer a voz e defendermos a cachucha, o berrón, pena dos mouros, coa agia e co guardián loitar e sermos, ir do castelo a Moa, recrutarnos, amar esta paisaxe, os seus tesouros, salvarmos os penedos e salvarnos. Xa para
rematar este poema que leva tamén por título toda unha declaración de intencións ao fío do que hoxe nos convoca e que se titula Aviso para navegantes. Como negar que somos dunha estirpe por sempre avasalada? Como ignorar de pronto a orixe milenaria dos penedos embebecendo a lama da liñaxe? Como saber que vimos de algún caudal amargo perdido para sempre na paisaxe? Ninguna patria é dona do seu tempo, ningún lugar é enteiramente noso. Xa Ulises regresou da súa Ítaca coa derrota nos dedos cos que Penélope teceu a historia. A primeira odisea está por se escribir aínda. Das grazas. Boa mañá a todas e a todos. Moitas grazas a Fernando Díaz Castroverde por terme permitido estar aquí compartindo con todas e todos vostedes neste aquelarre e priscilianista en defensa da natureza, un cónclave de loita en defensa da paisaxe e da terra, permitirme estar, dicía, con todas e todos vostedes. Dicía Otero Pedrallo, que é o pai da paisaxe galega, se queremos denominalo así, que existen, en este espazo resulta doado comprobalo, existen fondas composicións da terra e da paisaxe, non hai máis que verlo aquí. E o xeólogo mestre Vidal Romaní falaba dos rochedos, desta composición de rochedos, de pasarela e de traba, que teñen 300 millóns de anos como afloramentos graníticos. Isto é o que aquí estamos pisando, tripando neste momento. Eu escribía un artigo sobre a destrución da paisaxe, que a destrución do país, a destrución da natureza, o espolio dos nosos recursos continuo e constante no tempo. Referíame a esa destrucción da paisaxe cultural, vexamos aí tamén o etnocidio aplicado ao noso idioma, a destrucción da paisaxe natural, cultural e social, unido a ese proceso de agresión, a ese proceso de expoliación, desprezando un valor incalculable. Estamos diante dunha realidade física que para certos poderes económicos non ten valor, non posúe valor en sí, mas para nós ten un valor incalculable. E iso é o que debemos defender en todo momento. Con o mesmo código penal na man, remataba eu aquelas liñas dun artigo publicado hai pouco nun xornal, con o mesmo código penal na man, no seu artigo 323, castígase a quen cause, casi leo de forma textual, a quen cause danos en bens de valor histórico, artístico, científico, cultural ou monumental, incluído os xacementos arqueolóxicos. Entón, estáse aquí, evidentemente, e non só no caso de Pasarela e de Traba, senón noutros espazos xeográficos de Galiza, estáse a levar a cabo un acto criminal, un ecocidio, unha destrución calculada e permitida polas élites económicas e políticas. Por iso, ver hoxe aquí en pé a afloración da conciencia de defensa da natureza, a verdade é que nos enche o corazón de delicia a todos e a todas. Eu vou ler un poema só, un poema que se titula Crónica, que está publicado
no ano 1997. De certa maneira, continúa a estar vixente. Pouco tempo despois do pasamento de Antón Avilés de Talamancos, que tamén foi un defensor da natureza no seu día, cando estaba ameazada a Serra do Barbanza, el dende Noia, tamén no plano político, estivo en primeira línea de defensa do noso patrimonio. E este poema, crónica, publicado no ano 1997, era aquela época, días. Levábamos 100 noites agardando entre a néboa. 100 noites agardando dentro de cada noite. A luz dun mapa apenas sabía de nós no fondo dun camiño intrazado no límite do mundo. Por veces viña un eco perseguido de vento e un mesto mar insonne poboaba o silencio de arborecida calma. Nada se adiviñaba no corazón prendido a un astro de soedade, a un país invisível que nacía nos ollos. Levábamos 100 noites de paciencia infinita, agardando, agardando no devalar das lúas, e era un grave latexo entretecido á sombra máis azul da esperanza. Estábamos unidos por unha bella forza, unha raíz atada. Primeiro, vai un pouco nesta liña de non sermos estranxeiros, non? A nosa patria, recoñecemos nela, na terra. Bueno, xa perdi unha página, a ver que pasa aquí. Esta é a terra que os dedos apreixan como a pouta do miñato. O puño negro esmaga vermes, musgo, humedade, auga vexetal esvarando polo brazo, reo oscuro e fértil, pinga desde o cóbago, nutrindo a erva e a maceira, o torrón entre os dedos, raigañas estendidas á procura do seu lugar entre a rocha e a coiraza do escarabello. Sustancia vexetal, mineral, regueiro e fonte, esta é a terra negra fecundada polo ar e os dandos. Fecundada xoventa astral de ollos mansos e líquidos, ameixeira, esterco e auga, torrón e pedra, semente e arxila. Terra fendida polo arado, en regos perfectamente trazados, dibuixando unha xeografía sabia e fecunda. A man labrega levaba a rella do arado, tensa, exacta, sucándoa nutricial e ofrecida. Despois, fui a xeometría mecánica dos tractores,
nun traballo acompañado do fondo monótono ruixir, pulmón mecánico que crevaba a luz dos días. A terra moura, fendida, fecundada polo arado, fecundada das palabras, líquida lingua falada nos camiños, nos adros, nas romerías, na loita política e labrega, mourenza mineral e alento dos séculos, sucaba as mans con trazos negros da memoria e do traballo, e onde agromaban o trigo e a naveira, nacían o salmo e a cántiga, a semente patrimonial das labranzas da memoria. E agora quería lle adicar as intelixencias que poñen os papaventos estes a esta xente de orden, de cementerios e de explotación capitalista, quería dedicar este poema. Non son para eles, senón para os paxaros coas asas rotas, as campás da miña patria, as moedas enfurruxadas no fondo dos beiraos, os muros que o sol pinta de negro, as fendas, as porlas das figueiras. Non poderemos máis cantar nas irtes. No corazón das algas está o home do norte. Quería mercar unha illa onde o sol se deita. Escribía nas pedras o seu valor en moedas. Non poderemos máis cantar nas irtes. Pois non son para elas. O verso, a moeda, a figueira, os paxaros, man e a pedra. Moitas grazas. Cando embalsaron nos anos 60, nos anos 70, foi tamén unha tremenda catástrofe, ainda sigue sendo ecolóxica. E a moita xente que quedou nesas aldeas mergulladas, aldeas de alí, moi coñecidas por todos nós, os que somos de alí, como Mourulle, que estou pensando agora mesmo, abríronlles outras posibilidades e mandáronos a terrachá. Pero eles estaban afeitos a recoñecer as súas fincas, as súas leiras, o seu patrimonio, pola borde das montañas, pola propia Ribeira Sacra e a súa orografía. Total que aqueles vellos que mandaron para a terrachá naquel momento da nosa Ribeira Sacra, porque foron expoliados, porque foron expropiados, na terrachá non sabían do patrimonio que lle concederan, non sabían situarse, porque xa non contaban cunha guía, cun marco, como este que temos aquí, que é un marco, un punto de referencia e é parte da nosa xinia, da nosa historia, dos nosos devanceiros. Eu, hoxe, non é nada meu, vou ler algo por encargo, que é de Xulio López Valcárcel, que me pediu que vos pediste disculpas por non poder participar hoxe, por un asunto importante que lle xurdiu, igual que Manolo Rivas que iba a estar, pero que tampouco pode estar presente hoxe, inda que están de algún xeito con nós. Vou ler un texto que vai ademais a ir mañá publicado no Ideal Galego, no Diario de Bergantiños, no Diario de Arousa, no Diario de Ferrol, que é Salvemos os Penedos, que é unha interpretación da paisaxe, interpretación da pedra, significación da pedra. A pedra é base, sustento, alicerce no que se afinca a existencia e no que se afirman os povos. A pedra aspira a eternidade, vixiante ou dormida, a pedra resiste e soña. Perdura e afírmase, é dura e consistente, quebradiza e frágil, áspera e suave. Pedra da orixe, lar, lareira, pedra primitiva e pedra do destino, riba da que o pai Xacobo soñou a escaleira que unía terra e ceo, pedra mítica que estivo na Galiza. Pedras cerimoniais, sacras, aras de ofrenda e sacrificio, pedras rituais como as de Abalar, propiciatorias da saúde e da fertilidade. Pedra do principio, pedra da fin, do transo sen regreso, pedra que fala e responde, pedra calada que quebra baixo a cuña da xeada e canta baixo o cicele o martelo. Pedra e canto, non son canteiros os que traballan a pedra. Pedra de unción na que unxiron con ungüentos e aromas o corpo de Xesús morto antes de envolvelo nunha saba e depositalo no sepulcro. Barca de pedra na que viaxou o señor Santiago, e sartegos de pedra nos que os cabaleiros, nobres e damas de outros tempos dormen sono de pedra. Corrompidos os corpos, o único vivo é a pedra. Pedra Petrus, fundacional da Igrexia, catedrais e mausoleos ostentosos, que a vaidade humana erixe contra o tempo e o esquezo, e pedras humildes de capelas ermidas campesiñas, o seu carón, vivos e mortos,
conservan memorias e vencellos? Que farían os mortos sós, dispersos, esquecidos? Pedras, pedriñas, que os devotos ofrecen pequenas flores de amor a naquiños de eternidade, como as que cobren as tumbas do campo de Xosefat, no que a Biblia situa o remate dos tempos e o xuizo final. Pedra, dureza e durabilidade, perduración, pedra e auga, pedras con auga dentro como as ágatas, a dama invencible en grego. Velei as ágatas en hidro, que gardan no interior auga de millóns de anos encasulada e illada do seu entorno, permite o momento no que se formou. Algo semellante ocorre coas burbullas de aire nos cristais de cuarzo, polas que se soubo que hai 130 millóns de anos a atmosfera tiña unha concentración de oxíxeno do 35%, mentres que na actualidade é do 21%. Cantos rodados, limpos e puídos, seixos brancos e pedras de cores, pedras preciosas, sinxelos seixos dos amilladoiros referentes de paso, de permanencia e protección, lápidas mortuorias que preservan os nomes dos que foron, pedras custorias de túmulos e enterramentos, dolmes, mamos, antas funerarias nas que os nosos devanceiros protexían os seres queridos na procelosa noite do alén. Petróglifos gravados rupestres nos que os antigos pastores e cazadores deixaron testemunho das súas actividades e crenzas, así tamén a chuvia, a xistra, a sarabia, o tempo, grande escultor, como escribiu Margarit de Jusenar, esculpiu as liñas e os perfis destas rochas que compre salvar da especulación e da devoura. Pedras milenarias, pedras fermosas, ainda que así non fosen simples pedras senlleiras poderosas, que compre preservar por riba de ritos e de símbolos, que compre respetar e protexer porque sí. Pedra tótem, totémica xeoloxía, a pedra é permanencia, forza, presenza intemporal que se afinca na terra, como nos afincamos nós para sermos povo vivo, para evitarmos ser simple pó dispersado nos ventos. Xulio Valcárcel. Somos boas persoas, xente encantadora. Mirades todos pros pés. Non, somos xente encantadora, somos prestidianistas. Pero, momentinho, non somos inocentes. E sabemos que nos estamos enfrontando a un enemigo terrible, o capitalismo salvaxe. E esta vez a acción é aínda máis poderosa, porque non se trata de grandes encoros que teñen esta pegada en todo o país, non se trata do chapapote, non se trata de ameaza dunha central nuclear, non, accións pequeniñas, puntuais, que van minando pequenas comunidades sin apenas capacidade de resposta. Esta loita, esta reivindicación, esta palabra grande, esta poesía é solidaria a outras loitas, como, insisto, solidarias as agachadas a outros parques no Caurel, en Trives, en Valdeorras, na Terra de Montes, en Corme. Lembrades o que pasou en Corme? Estábamos na casa coa pandemia sen poder sair e, mentras tanto, estaban chantando eses viraventos. Son os penedos de Traba e Pasarela, pero teño aquí tamén este manifesto. É o Monte do Chan, a Pena dos Mouros, eso esto. Ainda está aberto o período de alegación, se queredes asinar por esa causa. E todo isto, por eso comento, que é unha acción especialmente obscena, esta invasión do país, as agachadas, con subvención. Economía verde, non, capitalismo salvaxe. Foi moi famoso, todos, evidentemente, o poema de Modesto Fraga, que falou do castelo, falou da moa, da cachucha, e falou da pedra da barca. Lembrades, hai unha cicatriz na pedra da barca. Hai 15 anos, dixeron que querían facer unha canteira, sen permiso ningún, fixeron unha prospección, e ali quedou a pedra esfondada e aberta. O próximo 12 de xuño estades convidadas, estamos convidados a participar nunha marcha cara a pedra da barca, para significar esa dor de 15 anos, ver esa cicatriz e ao mesmo tempo descubrir a maravilla. Medren os penedos de Traba, de Pasarela, verde, medre a palabra, medre a música. Con vos, un home que en homenaxe a Álvaro Cunqueiro aprendeu-nos a decir as palabras máis bonitas. César Morán, haberá primavera!
Bueno, moito obrigado, Xurxo, por as palabras. Tamén, que non o dixen antes, agradezo moito a Fernando Díaz Castro Verde que contase comigo para participar neste acto, non? Bueno, en fin, estou encantado con todos vos e, sobre todo, ademais, porque, de momento, polo menos, o tempo tivo piedade de nós e non se puxo a chover. Que tal así? Escoitas, eh? Un poquinho máis? Así. Ben, pois entón, vou cantar unha canción. É un poema de Manuel Rivas que se chama Inverno. Unha balada irlandesa para abrir a neveira, onde xa o snowman morren as rosas. Oh, oh, Dani, oh, Dani, morren as rosas. Oh, oh, Dani, oh, Dani, unha balada irlandesa para seguir o corvo a touriña, morren as rosas. Oh, oh, Dani, oh, Dani, morren as rosas. Oh, oh, Dani, oh, Dani, unha balada irlandesa para que os fillos non perdan a memoria do pan. Morren as rosas, oh, oh, Dani, oh, oh, Dani, yeah. Morren as rosas, oh, oh, Dani, oh, oh, Dani, irlandesa para que a morte de hoxe sexa a vida mañá. Morren as rosas, oh, oh, Dani, oh, oh, Dani, yeah. Morren as rosas, oh, oh, Dani, oh, oh, Dani, yeah. Todos. Morren as rosas, oh, oh, Dani, oh, oh, Dani, yeah. Morren as rosas. Oh, oh, Dani, oh, oh, Dani, yeah. Apoteose sonora, necesitamos todas e todos un tempo de descompresión. Claro, foi moi emocionante, é moi intenso, cósmico, insisto, presidianista. Imos preparar un pouquiño, imos tomar o bocata, pero es como sabedes que imos iniciar esa marcha cara ao coñecemento dos Penedos, pedímoslle, abusando un pouco da confianza, ao profesor Vidal Romaní que nos faga un petisco, un adianto do que imos coñecer esta tarde. Ao profesor Vidal Romaní, grazas por vir. Me toca o máis duro, que é falar das pedras, pero é unha difícil competencia coa poesía e a música, non? Pero vou vos contar unha historia moi breve, curta, sobre os Penedos de Traba e Pasarela, onde estamos agora apousados. Como dixo antes Ben Fernán Bello, estas rochas origináronse hai 300 millóns de anos, pero antes hai unha historia un pouco máis longa de 500 millóns de anos, que foi cando dous grandes continentes, un que se chamaba Gondwana e outro que se chamaba Laurasia,
se xuntaron, colisionaron nun grande choque. Daquela aínda non existía Galicia, nin por suposto a Península Ibérica. De ese choque tan grande, unha parte, a parte de Gondwana, se meteu debaixo de outra, o que se chama en xeoloxía subducción. Foi unha lámina de 100 kilómetros de espesor que se meteu por debaixo de outra. Ese esforzo foi tan grande que fundiron todas as rochas que había. E como todo, cando está quente, sube. Entón, nese choque inmenso, empezaron a subir unhas masas de rocha fundida para arriba. En aquel momento foi cando Galicia naceu. Estas rochas nas que estamos agora pousados son as primeiras rochas galegas. Todas as outras que hai no resto de Galicia ou ben foron formadas no fondo dos mares, de mares que tiñan outros nomes, noutros sitios. De maneira que podemos decir que cando estamos defendendo Pasarela e Traba, estamos defendendo as primeiras rochas que se formaron en Galicia. Despois pasaron moitas cousas, sempre pasan moitas cousas, non? En xeoloxía, cando menos. Pero o que sí é certo é que estas rochas son as primeiras que deron lugar a Galicia. Os granitos en xeral son as primeiras rochas galegas. Despois hai outra cousa que tamén chama a atención. Estamos vendo unha serie de formas, de morfoloxías, e pensamos que isto se fixo aquí, na superficie. Pois non é así. Todas estas formas, e despois o mellor as podemos explicar, que agora vemos onde estamos sentados, se formaron cando estas rochas, despois dese inmenso choque, empezaron a subir cara arriba, xa en estado sólido, e do rozamento tan grande que facían, se criaron todas estas formas, todas estas superficies, o que se chaman diaclasas, se criaron cando subían estas rochas, de maneira que agora, donde estamos apousados, non só foron as primeiras rochas que se formaron en Galicia, senón tamén están feitas con formas que se fixeron cando subían cara arriba, a cantos, a 15 ou 20 kilómetros de profundidade. Estamos nunha paisaxe criada na profundidade que agora, grazas á erosión, saiu cara ao aire e as podemos ver, non? Antes, xa remato, perdón, con isto, antes andaban procurando nomes das pedras aquí, non? E unha vez, cando eu comecei hai moitos anos a vagar por aquí, no mapa topográfico me chamou a atención unha pena que no mapa puña Pena Cantadora. E dixe, que nome máis raro que será. E un día cheguei a subir a Pena Cantadora, está para lá, e cando cheguei ao pé dela era unha rocha grande que estaba fendida. E cando pasaba o vento a través dela, cantaba. De maneira que aquel paisano ou paisana que puxo aquel nome escoitou o vento. Desgrazadamente para nós escoitamos outros sonidos, que son os dos cañotos estes eólicos, que teñen outro sonido que non ten nada que ver con nós, non? E por eso nos opoñemos a esa reconquista de Galicia, da Galicia primeira que se fixo nestas rochas, opoñémonos a esta colonización do vento que nos fai convertirnos en máquinas de facer enerxía de calquer xeito, non se sabe nin para que. Moitas gracias. Bravo. En nome de todos, de todas as organizadoras e organizadores, quere darvos esa expresión de gratitude. Xan Fernández Carrera, nós queremos tamén expresar esa gratitude que temos para comer con este aplauso. Xan. Bueno, simplemente agradecementos. A verdade que os que fixemos o grupo de xente que estamos por aquí, que, digamos, neste momento estou representando eu, pois que estivemos organizando, estamos máis que contentos
o ver aquí este público bastante numeroso e posiblemente hubiera máis se non fora porque as noticias do tempo, da televisión e todo eso daban chuvia para todo o día e resulta que non choveu nada, ¿no? Moito mellor porque saliu o acto pois magnífico. Entón, o que queremos é agradecervos a vos primeiro pola vosa existencia, ese esforzo de subir aquí aos Penedos. Segundo, agradecer os participantes, porque sin eles pois non habría este acto, os poetas, todos eles, magníficos, os músicos, os gaiteiros, a César Morán, coa súa música, a súa poesía tamén, pero tamén moi especial o presentador, a Xurxo Souto, que como sempre, esa persoa que anima, que fai vivir as cousas como nos fixo vivir aquí, este acto. Sempre lle pon esa emoción especial. E por eso, bueno, pois queremos agradecer, estamos, xa digo, moi ledos de este, bueno, pois xurdiu dunha idea que Fernando Díaz Castro Verde plantexou de facer este acto e un grupo de xente apoyamos e que fomos, bueno, pues matizando e creo que, bueno, pues foi unha feliz idea e un espacio magnífico, un espacio magnífico como este. Eu creo que é un escenario envidiable poder facer un acto así. Bueno, agora todos estes os poetas, músicos, teñen aí uns bocatas que os convidamos para que pois tamén maten un pouquiño a fame despois deste. A continuación, sabedes que vai haber unha ruta non hasta Pena da Mova, porque é moi longe, vamos a facer máis curta, hasta Pena Forcada, pero previamente, aquela xente que queira participar e que se quede, pois damos un tempo para tomar unha bocata e despois empezamos por esta ruta guiada por o profesor Vidal Romaní, ao que queremos agradecer. El sempre disposto en calquera actividade de defensa dos Penedos ou de defensa do patrimonio natural e, pois, aquí será o noso guía. E nada máis. Moitas grazas. Pois aquí, na Cerna de Galiza, a pedra primeira, como dixo o profesor, que é unha descoberta especialmente emocionante e buscando o son da pedra cantadora, que nunca soen os motores dos viraventos e que sempre soe a música das gaiteiras e dos gaiteiros. Aí as chuvisqueiras, gaiteiras!